A estrategia precisamente consiste en planificar hoxe o que vai a pasar mañán, en tratar de xogar a pitonisos, en tratar de anticipar o futuro. Eso é ser estratega. Mais alá de outras maquiavelidades que a xente poda pensar, non? Entón, estrategia por qué? Alguén pode decir, por que teño que facer estrategia? Pois mira, primeiro porque é unha maneira de reflexionar. Facendo estrategia, un pensa que estou facendo ben, que estou facendo mal, e se decata de cousas que non iban como el pensaba. Pero tamén porque vamos a mellorar a eficacia. Seguramente a estrategia consiste en fixarnos metas. E se teño que orientarme a unha meta, vou a tratar de perseguir certos obxectivos. E iso vai a ser moitísimo mellor que tirar para adiante e a ver que pasa. Entón, a estrategia levanos hacia ali. Pero non só eso. A estrategia que persigue? En primer lugar, persigue que analicemos onde estamos, que analicemos o noso entorno, que coñezamos todo o que nos rodea. Como antes falábamos de insatisfacción, pois precisamente estaremos moito máis preparados se coñecemos o que nos rodea a saciar as necesidades insatisfeitas que se non o facemos. Tamén nos permite facer un análisis de nós mesmos. Cantas veces sería interesantísimo que nos miráramos no espello, que víramos cales son as nosas necesidades, as nosas feblezas e como fortalecelas. E tamén nos permite ver, decía antes, a todos os axentes que nos rodean. Quen son os nosos proveedores, se traballamos cos proveedores adecuados, se os proveedores cumplen, pois, por exemplo, os estándares de sustentabilidade que hoxe se necesitan, se realmente son acordes cos nosos valores e cas nosas finalidades. En certa maneira, facemos unha análise, un DAFO, como di moita xente, non? Un análise das nosas debilidades, daquilo que nos ameaza desde fora, das nosas fortalezas, dos nosos puntos de fornecemento e tamén das nosas feblezas. E ter este panorama sempre é. Eu sempre, cando falo de analíticas, digo a xente que pense nos termos medios. Hai xente que se nega a facerse analíticas. Bueno, pero o mellor que é saber se estás ben ou permanecer na ignorancia. Eu penso que o mellor é saber cal é a situación real, non? Despois cada un que decida o que el quera facer. Fundamentalmente, se te analizas ben, o que vas a ser capaz de ver é cal é a túa posición no mercado, que chamamos posición competitiva, e aparte te vai a permitir ver se eres atractivo para ese mercado ou non. Saber se a xente te pode consumir ou non en función de cales son as túas fortalezas e as túas feblezas e de como as compensas. E iso te permite, en última instancia, decidir a que mercados vas a entrar, en que mercados vas a operar e que tipo de accións tes que acometer para que a túa empresa consiga mellores resultados. Iso que chamamos mercados estratégicos e liña de actuación estratégica. Entón, eu sempre digo, a estrategia é positiva, é unha amiga, é unha aliada, é como esa analítica de sangue que che di tes alto colesterol, tes alto azúcar, tes que cambiar a túa vida, tes que tirar por aquí, ou ten cuidado se vas por este camino. Simplemente eso, non é nada grandilocuente, nin nada que nos teña que asustar. Claves da parte estratégica, unha, que nos permite analizarnos e diagnosticarnos, facer unha diagnose de como estamos, e iso creo que sempre é positivo, sempre nos dá unha visión moi interesante da realidade, e dous, gracias a esa diagnose, vamos a establecer pautas de actuación que nos permitan